Bueno, moi boa tarde. Estábamos esperando que o señor decano fixera digamos, o propio de presentarnos, xa que estamos na sala de profesorado e da universidade e deste centro, pero, bueno, ten obriga se vai vir un pouco máis tarde, non? Entón, encárgome eu de facer, digamos, os honores, ainda que podía facer o calquera dos dous, pero a Elena Migueles coñezo dela mellor camín, que eu acabo de coñecela en persoa, ainda que decía coñecía moito, e a Antón Santos tamén o coñecedes, que estamos casi aquí, en fin, hai moitas caras coñecidas por sorte, non? Nada, o que queremos é simplemente facer a presentación, pero vamos a empezar cunha presentación da colección que vai facer precisamente Elena, e despois xa pasamos á presentación do libro. Forma parte de todo o mesmo, non? O sea, que cando queiras, Elena. Moi ben, pois moitísimas grazas, boa tarde. Grazas, profesor Lourenzo Fernández Prieto, da Facultade de Xeografía e Historia, ao profesor Fernández Prieto, sen dúbida tamén porque aceptou o noso convite de escribir o epílogo do libro de Antón Santos que hoxe presentamos, e que teredes oportunidade, moitas xa o tedes, pero teredes oportunidade despois de facervos cunha copia, de charlar co Antón. Eu, efectivamente, fago parte do Consello de Redacción do Espazo Clara Corbelle, son a responsable da súa nova colección de ensaio crítico que levamos adiante en parcería coa editorial Laio Vento, e cuxa primeira entrega é o libro de Antón Santos que discutimos e que celebramos hoxe. A colección Clara Corbelle de ensaio crítico galego quere contribuir para a expansión e o fortalecimento do pensamento crítico da Galiza, promovendo a publicación de ensaios de pesquisa, de análise, de reflexión crítica, teórica, histórica, en todos aqueles ámbitos que achamos que son de urxencia para as diversas loitas emancipatorias que se artellan ou que se teñen artellado históricamente no país. A loita nacional galega, as loitas relacionadas co territorio, co coñecemento non histórico sobre moitos dos danos históricos causados nese tecido ecosocial do noso territorio, a reflexión sociolóxica, antropolóxica arredor das profundas mutacións que ten experimentado a sociedade galega no último século, a nosa historia cultural e intelectual, atendendo tamén os marcos ideolóxicos que a determinan. Todas estas son áreas, son ámbitos de coñecemento que nos interesan. En definitiva, o desenvolvemento de todas aquelas vías de estudo e de reflexión que nos axudan ou que nos axuden a fortalecer o músculo, se queredes, das nosas capacidades críticas como pobo, para entender a nosa realidade e para mudala. Neste sentido, somos inconformistas. Estamos hoxe na Facultade de Historia, non podemos deixar, de Xeografía e Historia, non podemos deixar de lanzar o noso convite desde o Espazo Clara Corbelle ás investigadoras que desenvolvedes os vosos proxectos de pesquisa nesta facultade, que vos animedes tamén a contactar con nós para a posible publicación dos vosos traballos. Non estamos tan interesadas, se callar, en publicar teses de doutoramento así como tais, non? Achamos que ese é un xénero de escrita moi particular, mas si textos máis breves que presenten hipóteses críticas fortes, non fuximos necesariamente de polémica dura, que axuden ás veces a remexer un pouco os nosos propios consensos ou inercias. Gostamos de xerar ese tipo de espazos, dai tamén ese nome do Espazo Clara Corbelle que lle demos ao noso colectivo, ese L alongado que vedes tamén no noso logo. Contade, por tanto, con nós como espazo onde publicardes os vosos textos, en tanto que investigadoras críticas. Pola nosa banda, nos comprometémonos coa calidade dos libros, coa calidade académica dos textos que editamos. Funcionamos a través dun sistema de revisión anónima para alén dunha primeira leitura levada a cabo polo noso Consello de Redacción, que comprende, como sabedes, unha equipa interdisciplinar de
de expertas, de xente que nos movemos un pouco a cabalo entre a pesquisa académica e o activismo. Preparando esta breve presentación do libro de Antón, estiven a ler a traducción ao castelán dun libro de Pierre Bourdieu e de Abdelmalek Sayat titulado El desarraigo, la violencia del capitalismo en una sociedad rural. O libro é dos 60, pero a traducción ao castelán do ano 2017, bastante serodia, publicada por Siglo XXI. Trátase dun libro no seu momento extraordinario, no que foi o contexto académico da Francia dos anos 60, que foi cando se publicou originalmente, e que estuda as políticas de expropiación de terras e de desplazamento forzoso das poboacións rurais arxelinas no contexto do colonialismo francés no país. E en paralelo tamén, porque ambos os dous procesos van a par, como sabemos, o impacto do capitalismo nas susceptibilidades dunha poboación rural que atentón se rexía por prácticas comunais de reciprocidade e de solidariedade. O libro ofrece toda unha socioloxía desta mutación social cara ao disciplinamento da sociedade rural tradicional arxelina, cara a unha economía monetaria, cara á proletarización e adaptación aos novos modos de consumo. O libro do Antón nos creemos ven a contribuir á bibliografía que estuda este tipo de procesos e céntrase nesta mesma mutación, non? Para o caso galego, non é un libro que historie as transformacións nos ámbitos das prácticas agrarias e socioeconómicas de finais do século XIX e principios do século XX, senón que se centra e sistematiza de algún xeito o propio arquivo dos discursos que desde o ámbito letrado acompañaban as transformacións socioculturais xeradas por esa modernidade no ámbito labrego. É un libro que, mergullando nos arquivos dos movimentos agrarios e operarios, así como na produción ensaística e cultural do primeiro nacionalismo galego, pois no seu libro Antón fálanos dos varios imaginarios creados sobre a sociedade labrega galega que era obxecto ao mesmo tempo de esperanza naquel momento, do primeiro terzo do século XX, mas tamén de frustración e moitas veces de mofa, non? Que é algo que todavía, unha reacción que todavía persistiu entre nós ata hai ben pouco. Para alén da grande honra que supuxo para nós podermos editar o libro de Antón Santos, é un placer celebrar hoxe cando a vos que o seu libro xa faga parte da esfera pública galega e agradecemos inmenso que a Facultade de Xeografía e Historia sexa un dos centros para a conversa, para dinamizar a conversa alrededor desta publicación. Unha conversa que non é outra que aquela que se pregunta sobre o lugar do suxeito rural galego no debate político e cultural do país, un debate que creemos que aínda está vixente e alrededor do cal están en xogo moitas cousas. Mais nada, moitas grazas. Pues muchas gracias, Elena. A primeira vez que vin a Clara Corbelle foi un cartel aquí ao lado do meu gabinete aí pendurada e claro, ten este señor que está soldando, non? Hai un cartel para calquera que se criou nunha cidade industrial, pues, foise má vista para ali, non? E despois vou falar comigo un alumno meu daquela, así moi teimudo e moi razonador, que me pediu facer algo con Clara Corbelle, non sei que facía, xa ni me acordo que era, acórdome del, acórdome que era de Ordes, porque non me acordo dos nomes, pero si de onde a xente, que é algo tamén moi deste país, e dos países moi rurais, moi agrarios. E logo, de feito, vindo hai pouco, traballando no aeroporto de Santiago, anos despois, porque xa foi bastante tempo, non? Quero dicir con isto que para mí Clara Corbelle é unha bella presenza, non? Xa na facultade tamén e entre a xente. A ver, estamos aquí para que se lea este libro. Entón, se fóramos máis economicistas ou viéramos de outro punto de vista, moitas
estamos aquí para que se compre este libro, que tamén, porque non se merca, non se pode facer, e se non se pode facer, non se pode ler, non? Pero, sobre todo, para que se lea este libro. Pero antes, gustaríame deixar claro unha cousa, que eu falaba agora con Antón, que hai moito tempo que non está aquí, non? Aquí, neste sitio, e a mellor moitos de vos nunca estuvestes aquí, non? Que non sei se vos dades conta de onde estades no centro, o sea, da academia, máis centro imposible, da academia do século XIX. Esta era a Universidade do século XIX, aquí se colocou expropiándolle aos xesuítas, e no lugar onde estaban os xesuítas se colocou a Universidade na Revolución Liberal. E isto é o Salón do Rei, máis ou menos. Se mirades por ao redor, todos son reis e raíñas. Só sobra unha cousa, que seguramente posterior é unha consecuencia do golpe do 36, que é aquel señor que está ali pendurado encima do cuarto de baño. Porque normalmente aquí estaría o reloxo que está ali, ou eso é a miña interpretación. É dicir, como aquí era onde se facían os tribunais, se reunía o claustro do profesorado, pois o normal é que se aquí estaba a mesa presidencial, que pois polas fotos parece que sí, ali diante estaba o reloxo, non estaba outra cousa. Porque está en unha universidade onde era difícil atopar restos religiosos despois do século XVIII, non? E despois das Cortes de Cádiz. E incluso, perdonade que vos faga esta acollida, pero unha forma de acollida, incluso tedes o retrato do único rei elegido democráticamente en Europa, que é aquel señor que está ali, que quedou ali. É dicir, no ano 69 elexiron o rei, trouxeron de Italia, e desde aquela, no ano 70, e desde aquela, antes da Primeira República, que puxeron ali e ali quedou, non? Cal tamén nos dá idea da capacidade que teñen algúns espazos para conservar, cambiando, pero tamén para conservar, non só o malo, sino tamén o bom do pasado, non? E digo todo isto porque este é un traballo que naceu como unha tese, e como unha tese de doutoramento académica, que tuvo moitas vicisitudes, mesmo o seu propio material, non? Que houve que reconstruir, etc. E cando empezamos a falar do traballo, eu conto un pouco aquí no epílogo tamén, nun epílogo que quise limiar, ao final está ao final, pero que tanto ten, o importante iso é de menos, non? A min había unha cousa que me chamaba a atención, e normalmente estas cousas nacen do que lle chama a atención a un, da pregunta que fai un e da pregunta que fai outro, non? Antón tiña claro o que quería, sobre que quería traballar, non iba a ter claro Antón, se presentou moi claro, ou bastante claro, as dúbidas veñen despois, non? Cando se fai a pregunta se empezan a resolver. Pero eu recordaba aquelas primeiras conversas sobre unha idea que a mí me parecía importante, ¿no? que finalmente non está exactamente no libro, porque o libro ten outra lógica e outro sentido, que era o que Antón tamén quería darlle, e máis a tese na súa orixe, que é por que os señoritos se acabaron de finales do século XIX, os señoritos galegos e as señoritas galegas, os que non traballaban, acabaron vestíndose de labregos. Era unha cousa que a mí me chamaba a atención, porque a forma como se escolle o traxe que identifica cada comunidade a partir de un determinado momento, pois ten que ver con cousas distintas, non? Pero no caso galego, digamos, a forma de vestir é a forma do paisano, non? É da paisana. Logo lle poden poñer un montón de adobios, uns manteles chos de pedrería, sobre todo as mulleres, o que fora, pero a forma de vestir, e sobre todo nos homes, é puramente paisana, non? Esa era a miña pregunta, non está aquí respondida, co cal ainda mellor habería que seguir dándolle voltas, porque o importante non son... O importante sempre son as preguntas que nos facemos, non? Buscando coñecementos, sexa en ciencias sociais, en ciencias humanas ou en química analítica, non? Se non hai unha boa pregunta, dá igual o que veña despois. Aquela era unha pregunta que a mí me apetecía facer, e ao final a pregunta foi un pouco distinta, que foi a que Antón desenvolveu aquí, e que ten bastante que ver co que decía Elena na presentación, ou moito que ver, non? Que eu, de feito, digo aquí no epílogo que o traballo podría terse titulado Urbanos fronte a rústicos, non? Ou rústicos fronte a urbanos, porque en realidade, pois eso, volvendo ao século XVIII e ao século XVII e ao século XVI, a urbanidade é o contrario do rústico. E as reglas de urbanidade son para que os rústicos saiban como andar pola urbe, non?
de unha forma bastante milagrosa en países como Galicia, que non é o único caso en Europa, pero non hai moitos máis, un pouco foi ao revés, por esa miña idea de que os señoritos se vestían de labregos, non? Foi o mundo rural e o mundo agrario, que son dous mundos distintos, porque o agrario é o que traballa e o rural é o que existe, ao final o que impuxo un montón de pautas até hoxe, non? Moitas, de como nos comportamos, de como somos, de como facemos e de como nos identificamos, non? De como comemos, non? Temos un libro pendente aí, David Soto máis eu, que se debería chamar, que ninguén rouba o título, por favor, comemos como galegos, non? Comamos como galegos e galegas. Bueno, os galegas cociñan, os galegos comen. Iso tamén é unha bella tradición que por fin está cambiando. Neste libro e neste traballo que está detrás, que é moito traballo, hai unha boa guía de autores e de xornais que falaron do asunto, non? Do rural e do urbano e da súa relación. É unha boa, digamos, varios clásicos agrarios galegos que eu creo que están bastante ben interpretados e localizados no tempo. Aquí, Antón, eu creo que sigue un camiño que é un camiño longo, un camiño que estaba en Barreiro Fernández, que traballou moito este asunto, Xosé Ramón Barreiro, que seguiu por Miguel Cabo, que, en fin, non en van, está moi citado no libro e forma parte de moitos diálogos que o autor ten con traballos precedentes, non? Digamos que aquí hai bueno, aquí, e que o autor, Antón, ten unha percepción bastante potente do que poderíamos definir así de unha forma moi idealista como o universo mental labrego, non? E na súa análise de todo eso, el fai algo que, por outra parte, corresponde á súa xeneración, pero tamén si podemos decirlo así, ao noso grupo de investigación, non? Aí está, o que está detrás dos estudos rurais e agrarios do noso departamento e que veñen xa de atrás, de Ramón Villares, que é poñerse de parte do campesiñado, de parte dos grupos subalternos, non? O sea, as cousas non se ven desde o punto de vista do rendista, entre outras cousas porque o rendista foi derrotado. Se o rendista triunfase, a mellor hoxe veríamos as cousas desde o punto de vista do rendista, vémolas desde o punto de vista dos labregos e das labregas que acabaron coa renda. E aqueles señoritos seguirían sendo señoritos, pero xa non vivían deles. Ou non vivían tanto, non? Por lo menos a partir de aí, o ano que ven, 100 anos. Non? Cando en 1926 se falla a lei de redención foral, despois de moitas loitas, moita conflictividade, moita movilización social, todo eso empeza a mudar ata o punto de que todos os que estáis aquí e todas as que estáis aquí, e non o neguedes, porque sodes propietarios de fincas rústicas ou vais herdalas. E iso é unha diferencia sustancial entre calquera outra sociedade e a nosa. E iso é un produto histórico que acontece na época na que Antón analiza o que está pasando desde o punto de vista da análise do discurso sobre a base dun análise material de todos esos procesos históricos, non? Eu creo que aí hai un diálogo moi potente que está aquí moi ben reflectido, non? Porque efectivamente é un libro de historia que contén empréstimos de moitos códigos culturais diferentes, non? E sobre todo os estudos culturais. Eu teño que decir que cando Antón me empezaba a contar o que quería facer, é verdade que non entendía, porque eu intentaba entendelo e supoñía que eu fiábame del, non? Porque un sempre debe fiarse dos que traen cousas novas e dos que leen cousas novas, e efectivamente creo que eu atinei, el desde logo, pero eu atinei, non? Pero claro, estaba xa nun ámbito que era os estudos culturais que realmente eu ainda non o atopara. Eu estaba nun ámbito de investigación e de estudo diferente. E é o que fai fusionar unha cousa coa outra dunha forma moi inteligente. Os estudos culturais estaban xa no ámbito da filoloxía, pero entre nós non estaban no ámbito da historia aínda, cando ele empezou a traballar, non? Si a historia social, si a historia cultural, pero non a lógica dos estudos culturais como parte da transdisciplinaridade do que tamén fai historia, non? Decía que se fai preguntas moi potentes e, por exemplo, unha que anotei varias aquí no epílogo, pero unha delas, non?
Foi o tío Marcos da Portela, seguido polo catedrismo do Labrego, que fusionou a diversidade camponesa do vello reino de Galicia fundando unha nova identidade de Labrega. Porque, claro, identificarse como labrego, labrega, galego ou galega, sendo de Ribadeo, como son eu, ou sendo de Arnoia, como é a miña compañeira, pois a verdade é que ten mérito, porque non temos nada que ver, nin na forma de organizarnos, nin na forma de vivir, nin nas lógicas domésticas. Temos unha lingua que é a mesma, pero, bueno, as linguas son falas que son as mesmas e son distintas, depende de que digan os filólogos se é a mesma, e xa está, pero son falares diferentes, e mesmo con sotaques diferentes, non? Pero, de alguna forma, eso se fusiona, e se vai construindo históricamente, pero logo alguén o define, non? E é un pouco tamén o que Antón observa e analiza, e o ve. Aquí hai alguén, non o definen só desde fora, tamén se definen eles mesmos, e desde dentro, e por eles mesmos. Outra pregunta que fai, ou se pode facer, non? Foi o galeguismo unha ideoloxía ruralista? Foi o movimento operario antiagrario? Bueno, son preguntas importantes que teñen que ver con asuntos que se colocan naquela altura que chegan ata hoxe, non? Eu que me criei en Ferrol recordo que os que eran obreiros non eran da aldea e polo tanto non podían falar galego, non? E non era infrecuente que as comisións de Bazán dixeran é que nos piden os panfletos en castelán. E claro, non podía ser porque era contracultural na lógica da oposición antifranquista dos anos 70, pero como enfrentaban aquela realidade que tiña nunha cidade como esa 150 anos ou máis, non? Non é que todo isto este neste libro, pero sí que todos estes elementos están discutidos aquí, non? E eu creo que de unha forma moi interesante, non? Porque a verdade é que o termo labrego, que ainda hoxe en portugués, e na miña terra en parte tamén, non? Polo menos no norte de Galicia, é casi un insulto que ese termo se convertira nunha forma de identidade, digamos, na forma neutra de darlle nome ao que labra a terra en Galicia. Pois a verdade é que iso é un proceso cultural complexo, non? Bastante complexo. De feito, eu cando iba a Portugal, decía que o meu libro da miña tese chama Labregos Conciencia, me poñan cara de a quen queres insultar, non? Labradores. Bueno, sí, vale, pero vale. A separación entre o social e o cultural en realidade é unha falsa distinción categórica, polo menos eu cito aquí a Geoffrey Eli, que é a que me gusta bastante, e eu creo que iso é así, non? E eu creo que, en fin, neste momento ademais estamos a facer unha certa virada desde o punto de vista historiográfico, polo menos, e non só, a cara ao material vinculado principalmente a cuestións que teñen que ver coa realidade ambiental do século XXI, non? E coas necesidades ambientais e a transición na que estamos metidos, non? Na que debemos ser conscientes de que estamos metidos, non? O que pasa é que, ainda que a historia sexa materialista pola vella ou pola nova, pola vella do século XIX ou pola nova ambientalista do século XXI, en realidade igual que nun tempo falamos da autonomía da política e aquilo que, claro, para poder entender que a política tiña autonomía e se movía sola, independentemente do material, antes fora da economía, tamén hoxe parece que despois do xiro que se deu do xiro cultural que se deu no seu día, non entender que as ideas teñen autonomía propia, pois é casi non entender como funciona ou como se pode entender o pasado e o presente, non? E as ideas teñen autonomía, ou bastante autonomía, ou unha certa autonomía. E eu creo que todo isto, de alguna forma, o que estou intentando, non sei se eu consigo, intentar explicar o que eu entendo que fai Antón, vale? O que eu entendo que Antón quere facer e que está incorporando, que a mellor entendo mal, por iso logo xa falará el, xa dirá. O libro tamén inclúe unha reflexión demorada sobre o papel do intelectual, non do intelectual hoxe, pero isto eu sei que é algo que
e Antonio Cacao, o señor decano que acaba de chegar, tamén non sabe que lle preocupou sempre moito a Antón, cal é o papel do intelectual. Que ocurre? Que a ventaxa que temos os que practicamos historia é que analizamos iso no pasado como se estuviéramos falando do presente, pero non somos nós, eran outros, non? E como actuaba o intelectual, como funcionaba o intelectual, como se enxergaba coa sociedade. Iso é algo que no libro de Antón está moi presente e eu creo que esa parte está además moi destilada, moi ben tratada, recolle todo o que está dito sobre o asunto, en fin, Bourdieu e compañía, non? E todo o que poidade buscar directa ou indirectamente está traído aquí por Antón, non? Entre os moitos autores que trata, hai un que a algúns nos gusta moito, non? Que é moi descoñecido e que tamén aproveito aquí para facer propaganda, non? A ver se a través do libro de Antón se recupera ese persoeiro que se chamaba Valeriano Villanueva e que, bueno, non sei se vos estades ou non familiarizados, somos máis outros menos, é o noso Alexander Chayanov, para entendernos, non? Nos anos 20 e 30 do século XX en Europa había moitos Chayanov. El foi o máis famoso, o que fixo o mellor libro, o máis coñecido, recuperado despois, pero en realidade toda Europa labrega, toda Europa camponesa ou toda a rexión, é moi claro o caso suizo, pero non solo, tamén en Suecia e desde logo en Galicia, hai xente que ten o mesmo tipo de aproximación, que entende o mundo rural, productivo, labrego, camponés, de pequena explotación, dunha forma complexa, desde o punto de vista económico e social, como economista, bueno, no momento que están facendo unha forma de entendemento da economía e da socioloxía, pois, bastante complexa xa, ainda que creamos que non había facultades, pero sí que había bastante expertise, non? E Valeriano Villanueva é un deles, non? E además creador dunha saga moi interesante, por outra parte, de médicos e de xuristas, non? E que para nós son unha especie de... O sea, teñen interés non arqueolóxico, sino porque non só, igual que Chayanov non ten interés arqueolóxico, teñen moito interés, entre outras cousas, porque teñen unha aproximación que hoxe poderíamos definir como agroecolóxica ao coñecemento daquel pasado, para nós, e ao coñecemento daquel presente para eles. Por qué? Porque se movían ainda no marco anterior á Revolución Verde, no marco digamos, nun marco de agricultura orgánica e de manexo orgánico do territorio, co que eles interaccionan. É moi conocido Gallástegui, ou é moi conocido Roscodina, e moitos máis, son moitos máis, pero Valeriano Villanueva seguramente é o que, desde o punto de vista actual, nos fala nunha clave menos técnica e máis económico-social, non? E máis humanista tamén, según ele era de formación abogado, de formación xurídica, quero decir. Outros asuntos que aquí poderían verse, ou creo que se ven, non? É como, desde o punto de vista político, pois moderados, liberais, federais, regionalistas, conservadores, reaccionarios, carlistas, galeguistas, republicanos, anarcosindicalistas, socialistas, comunistas e máis, porque toda esta pluralidade existía naquela altura, ao final tiñan que renderse diante da maioría social, e a maioría social era a do mundo rural, éramos labregos e as labregas, non? Claro que había moita diversidade interna, por suposto. A cuestión é que as elites que querían votos os vían dunha forma bastante similar a todos, non? E canto máis se votaba e se podía votar de forma, entre aspas, universal, e universal cando xa puido votar a muller, pois, máis necesidade de diálogo político con ese mundo había. Todo eso foi resumido no termo catequismo, que é como decir que é a mirada urbana do que estaba pasando, non? A mirada dos de abaixo e a mirada das clases subordinadas do que estaba pasando non se explica co catequismo, explícase coas armas do feble, explícase coas movilizacións agrarias e explícase no resultado de todo aquilo que foi a conquista do que se chamou a propiedade, ou visto de outra forma, a eliminación do foro. Outra cousa que todo eso foi sepultado despois do ano 36,
e máis 40, ou máis 40 máis. Antón céntrase sobre todo nos galeguistas e fai aí unha pescuda sobre como eles dialogan cos intereses da maioría social, o papel do galeguismo nas Cortes, por exemplo, de unha forma moi detallada, que dá lugar ou que acaba caendo en todo isto, non? E a mí un dos capítulos que máis me gustou, e vou acabando xa, é o que se dedica ao movimento operario, porque efectivamente está feito con moito esmero. Porque a bella contradicción que ten, digamos, as posicións de clase en Galicia, que chegan hasta, digamos, hasta cando Emilio Pérez Touriño ten que facer unha tese para intentar explicar como se, desde o punto de vista digamos, dun comunista, como se vai facer a transición política e o cambio político nun territorio onde non hai obreiros, hai, pero non nos ven, non? Solo se ve, digamos, o pequeno propietario campesiño e que facemos con eles, non? Non podemos desculaquizalos, non podemos facer a colectivización do ano 29, entón que facemos? E, bueno, acaba facendo unha tese que, como moitos outros da súa xeneración, que traballan no mesmo, e por eso traballaba tanto na propiedade da terra, desde a economía, desde a socioloxía, ou desde a historiografía, acaban chegando á conclusión que o que lles decía o partido non era así, que era ao revés, e que o pasado estaba cheo de realidades diferentes e que, bueno, aquela clase saco de patacas en realidade non era eso, era un pouco máis complicado. E entón, cando trata este asunto, a verdade que foi con un esmero moi interesante, non? E eu creo que descubre algo ou avanza algo que hoxe non é tan novo, non? Entre outras cousas porque aquí xa se falou moito tempo do proletariado simbiótico, que en realidade é o que estamos descubrindo agora, que descubren algunhas colegas, que o auténtico proletariado simbiótico eran as mulleres, non os homes. Cando se empezou a falar desto, se falaba dos homes que traballaban nas fábricas de Vigo, pero en realidade o proletariado simbiótico son as mulleres que traballaban nas fábricas de conserva, que xa nin as vían siquiera, non? Elas sí, e moitas outras, non? Ou garradeiras ou tal. Pero, bueno, volvendo ao conto, que esa hibridación entre o mundo labrego e o mundo industrial e o mundo urbano e o mundo rural, que non está no código do movimento operario canónico do século XIX, ni siquiera de gran parte do século XX, aquí está. E Antón é capaz de entender eso, porque tamén detrás están algúns traballos como, precisamente, en fin, eles tomaban moitas cervezas, ás veces tamén cafés, non? Pero os que estaban facendo as teses naquele momento e falaban moito desto, e uns traballan sobre o movimento operario como Antonio e claro, como ao final todos traballaban nun ámbito de entender o mundo rural, pois o mundo rural, claro, aparecía por todas partes, non? Porque os que chegan á cidade sempre venen de algún sitio e como xa explicou Ipizón, pois de onde van vir, de onde está a xente, e a xente está no mundo rural e nos traballos agrarios, máis ou menos pluriactivos e con moita capacidade artesana e mesmo moita capacidade industrial, pero antes de que se asenten na cidade a traballar na fábrica, están ali, non? Ou antes de que se queden de forma definitiva nas minas, xa foron mineiros, moitas veces, non? Pero non a tempo completo, pero sabían como extraer. E logo, claro, ademais en Galicia todo isto é máis complicado non, máis bonito, porque as nosas cidades a mellor están aquí ou están en América, entón o paisano sale de aquí e vai a Buenos Aires e logo volve e convirte a Bayuca nun bar e ao final os gaiteiros tocan o foxtrot e salsa e aínda que non lle gusta os enxertes, pois iso acaba ocurrindo moito antes da hibridación da que hoxe presumimos con, digamos, da hibridación musical da que hoxe presumimos con fachenda e facemos ben, non? Porque de feito ten moito fondo, non? Por lo tanto, toda esta circulación urbano-rural, que no caso galego desde 1880 se dá por todas partes, pois aquí tamén aparece entendida, non? Como aparece entendido o feito de que os primeiros socialistas son canteiros, ainda que son labregos, pero son canteiros, depende de onde estean, non? Pero eles son sempre os mesmos e, por lo tanto, o problema é que nos mira e desde onde os mira, non? Que, como sempre conta Miguel Cabo, tuveron problema para deixar afiliados a UGT porque eran propietarios, e entón eso non podía ser, non? E todo eso xeneraba rechideces complicadas nos anos 20 e nos anos 10 e antes, non?
E logo, algo que tamén coloca por aquí, acabo xa, visto desde hoxe, non deixa de ser cómico, pero histórico, e, polo tanto, como histórico, non é... Temos que entenderlo no pasado, non podemos entenderlo no presente, non? Pero non deixa de ser cómico esa obsesión de algúns, non? Obreiristas, anarcosindicalistas ou comunistas, esa obsesión contra o entroido, non? E contra as formas de lecer labrego, que non se entendían, porque parecían primitivas, se parecían religiosas, se parecían, digamos que na nova religión aquilo non encaixaba, non? E hai unha especie de teima anticular que nos permite entender tamén outras teimas anticulares, non? Pero que tamén se daba entre nós, só que aquí tiña moi pouco percorrido, inevitablemente, non? E tuvo percorrido de poder cambiar e cambiar de linguaxe, non? Senón non tería percorrido. Bueno, tedes na man, espero, porque todos o teredes na man, e están aquí para que os levedes, e se non, claro, Corbello non funciona, a editorial tampouco, e entón, que? Para que escribe. En fin, tedes na man un libro que eu creo que deita a luz donde non había, non? E que introduce debates que non estaban colocados e que son fundamentais. Non sempre temos, o sea, os debates son debates, non é un dogma. E justamente iso é o que está en Antón, é dicir, aquí non hai dogmas, hai cuestións que hai que debatir e que el pon a discusión, non? E ademais, bueno, claro, Antón está afeito a isto, o sea, o que máis lle gusta é colocar aquilo que ninguén quere que coloque e provocar debates que el sabe que son importantes, pero que sobre todo son importantes porque todo o mundo fuxe deles, non? Entón, eso resumindo é o gran mérito do libro, así que aquí o deixo e xa fala Antón, vale? Vale, boa tarde, moi agradecido por brindarnos este espazo. Lourenzo dicía que estamos no miolo da Academia, estamos no miolo da Academia, no miolo do país, no miolo do grande foco de produción de historia agraria, da que este libro é devedor, en compañía de xente que contribuiu directamente, formal ou informalmente, a que estas reflexións fose posibles, non? Alén diso, eu penso que toda a tese ten as súas vicisitudes e as súas aventuras. Eu creo que hai moitos doutores e doutoras que poderían escribir varios artigos sobre o particular, pero esta tese ten unhas vicisitudes ben particulares e a min un dos aspectos que me impresionou a hora de abordar esta publicación cando me foi ofrecida é que volvía un texto 2 décadas despois de telo escrito, e volvía 2 décadas despois sin telo tocado, sin telo ampliado, sin telo revisto, sin telo debatido, e foi un pouco como un reencontro co pasado. E villeronme moitas cousas á cabeza, académicas e non só académicas. Unha delas aparecía na intervención de Lourenzo, e que no libro, na elaboración do libro, había unha especie de exceso de usadía. Eu penso que sí que había, porque, claro, non nos vemos con 25 anos agora, con 40 e moitos, que como nos víamos con 25, que nos víamos as persoas máis capaces e máis potentes e máis sen límites, non? Que podamos imaginar, non? Entón agora nos vemos máis humildemente e vémonos máis cabalmente, non? Claro, eu viña de facer un pequeno traballo sobre as resistencias á desposesión do monte comunal na comarca de Sarria, a modo de tesina, e din un pincha carneiro, porque tiña unha inquedanza intelectual onde sacou o particular sobre isto, e metínme nisto. Pero tamén, eu ao mesmo tempo que me miro en retrospectiva autocríticamente a respeito do traballo escollido, tamén me miro de maneira moi comprensiva, porque penso que cando un madura biolóxica e intelectualmente sabe, como decía Lourenzo, que o importante son as preguntas, non? E que dá a impresión que podemos dicilo así, non? Cada vez coñecemos máis cousas, pero sabemos menos. Pero o importante é que as preguntas estexan situadas onde deben estar, dun punto de vista
cívico, intelectual, político. Cales son as preguntas ou cales son as cuestións que merecen ser reflectidas unha outra vez e reflectidas colectivamente. Por iso, Elena traía moi pertinentemente a idea dun espazo crítico, non un espazo duns señores ou dunhas señoras que se dedican a escrever libros de maneira introspectiva, senón que se dedican a escrever libros ou a escrever artigos para reunirse físicamente e para debatelos, non? Non só entre doutores e doutoras, sino coa sociedade en conxunto, non? Bueno, pois dito isto, non foi preparado, é totalmente espontáneo, pasaron 20 anos, pero segue habendo unha sintonía, porque precisamente a miña intervención vai xirar por volta das preguntas. Cales foron as preguntas que me levaron a min a esta investigación a escrever este libro? Hai unha pregunta primeira que é moi explícita e que é relativamente doada, non? E digamos que é o prisma máis de masas, máis divulgativo deste libro, que é dicir, como foi retratado o labrador polas plumas ilustradas do país, como muda ese retrato. Unha clase que aparentemente non se move, ou que se move, móvese menos que o resto das clases, que é menos dinámica, como a vamos retratando? Bueno, quen se achegue a representación gráfica e iconografía vai ver que ese retrato muda. Vai no ver moi evidentemente, pero quen se achegue a prosa e a literatura política e a literatura lírica, novelística, narrativa, tamén o verá. Entón, se quixermos dar unha panorámica moi sintética do que sucede, é que un personaxe que aparece velado na sombra, pintado a trazos grosos, non sei se recordades o cabezallo do tío Marcos da Portela, aparece un labrego mindoniense ao século XVII pintado moi a trazos grosos. Vese que é unha figura moi tradicional, pero tampouco hai moito detalle ali. Nada que ver co labrego que pinta Castelao, que claro que hai detalle, o sea, non hai detalle gráfico porque el pintaba nesta liña clara, pero hai moito detalle psicolóxico, está moi singularizado, está moi acusado. Entón, o que se fai na prosa política, no ensaio, na literatura, é dar corpo a este retrato. E como comentaba Lourenzo, se dá corpo a este retrato é porque o labrador preocupa cada vez máis, preocupa no sentido de que é interpelado porque se necesita contar con el, non? Primeiro as clases propietarias necesitan contar con el para instruílo técnicamente, despois as élites políticas do liberalismo interpélano como votante, os xornalistas complementan o mercado político e cando a política se fai propiamente de masas con sindicatos e partidos obreiros ou galeguistas, xa aparece, digamos, o activista ou o militante a participar destas representacións que son representacións que interpelan tamén, non? É certo que o libro non contesta a pregunta que plantexa Lourenzo de por que as elites se disfrazan de labregas nos anos 20 e 30, hai moitas fotos, eu atopei fotos de militantes da CEDA en vísperas ao golpe vestidos de galegos, sobre todo mulleres vestidas de galegas. Podemos velo no coloquio, eu penso que hai moito desde o século XIX, desde a invención do folclorismo, moito de procura dunha especie de baluarte simbólico da estabilidade social en tempos que eran moi intranquilos, digamos que era como unha imaxe de orde, de paz, de sensatez. Hai moito diso, e despois tamén hai un fenómeno que me gustaría abordar con vos no coloquio, que ten que ver coa nacionalización, que é como imaxes que son de cuño puramente galeguista e despois nacionalista, son acollidas con entusiasmo por toda a poboación, incluso por sectores políticos a priori contrarios ao galeguismo, pero como son desactivadas da carga política coa que foron concebidas e fican noutra cousa. Bueno, iso chega a todos nosos días, despois debatémolo, non? Como figuras regionalistas ou figuras costumistas foron na súa orixe figuras puramente galeguistas ou nacionalistas. Bueno, a propia bandeira da faixa azul, non? E despois hai unha pregunta máis complexa de ser respondida, que me facía eu, é que até certo momento na historia, non sei cando isto se interrompe, a identidade galega, sexa concebida como identidade regional ou nacional, é sinónimo da identidade labrega. Isto en Beramendi estaba moi explícito, eu atopeino na súa obra cando el dicía que foi Martín Sarmiento o que inventa unha figura que chamaba o labrego etnia,
ese labrego etnia atravesa todo o 19 e despois cos galeguistas convértese no labrego nación, non? Tamén ten un grande éxito bueno, hai motivos máis que de sobra para dizer tiña que ter éxito por unha cuestión demográfica, porque era a inmensa maioría da poboación, por unha cuestión productiva, porque tamén se decía na intervención anterior, todos somos herdeiros de propietarios e todos somos propietarios directos ou indirectos, pero non as identidades ao cabo son sempre escollas, non? Outro día, falando de Ferrol, pura casualidade, estábamos na presentación dun libro que non falaba disto, que falaba máis ben, bueno, da esquerda radical nos últimos 40 anos, e dicía unha rapaza que non era humanista, sino que era científica, doutoranda ou doutora en bioloxía mariña, e dicía con moita naturalidade, que me fixo moita graza, cando falábamos de como se politizaban os inmigrantes fora desde os 60 para aquí, e dicía, home, claro, é que somos o centro do mundo. E dicía eu, pero quen? Ferrol? Bueno, Ferrol, claro, é Galiza. Pero para un ferrolano era natural. Claro, eu agora vivo nos Ancares, ningún habitante dos Ancares podería dicir iso, e se yo dis... Non teñen mar. Claro, non teñen mar, claro. Entón, vin que eu non lin o libro, vino outro día nas prateleiras un libro de Duber sobre o mar na historia de Galiza. Bueno, por que non? Porque a Galiza costeira, mariñeira, industrial, conserveira, dos asteleiros, non reivindicou no palco da nosa identidade un papel semellante e, legitimamente, podería reclamalo, non? Por exemplo, os galeguistas sempre nos acusaron de ruralistas e os propios galeguistas, nacionalistas ou independentistas, pois esqueceronse de reivindicar que Faraldo, que o noso pai, digamos, falaba dunha grande cidade, non? Da necesidade dunha grande cidade galega, dunha Lisboa galega. Ou dei con artigos, sobre todo da Irmandade Coruñesa, nos anos 20, que dicían, sen ambigüidades, que sí, que o agro podía achegar a esencia, o lirismo, a autenticidade, pero que o futuro da Galiza galega era a Coruña, particularmente, non? Outro día lía unha carta de Risco a Xoán Vicente Viqueira, non a coñecía na tese, pero atopei no outro día, e dicíalle: o problema da Irmandade Coruñesa é que creen que Galiza é a Coruña. Outra frase que hoxe sería incomprensible, non? Ou sería lida nun sentido totalmente oposto, non? Bueno, entón, é outra pregunta que está no libro. Tampouco penso que apareza radicalmente respondida, porque podemos volver sobre ela. Porque a identidade galega se construiu a partir desta imaxe do labrego etnia e que seguramente chegou, pois quizáis até os anos 60 ou 70, na que comeza a haber un novo paradigma obreiro, urbano, citadino. Pero ainda así, se vamos a nosa simboloxía, a nosa música, aos nosos emblemas, vamos ver que son esencialmente rurais, non? Estas son as preguntas explícitas do libro, e despois hai dúas preguntas implícitas que falan un pouquiño do reverso da moeda. O reverso da moeda do libro, o anverso son os labregos, e a representación dos labregos, e o reverso é quen escreve sobre eles, non? Porque eu penso que sempre hai que falar en historia cultural, especialmente, pero en calquer campo da historia, de quen producen os discursos ou as prácticas, inda que se queiran invisibilizar. E tamén defendo moito que os que escrevemos historia ou ensaio nos fagamos presentes, non nun sentido individual con nomes e apelidos, sino que confesemos cales son os nosos intereses, porque eu penso que a historia é unha disciplina moi interesada, non? Con interese cívico. E o que é honesto é poñer encima da mesa cales son estes e con que cartas xogamos, cal é o noso código, digamos, deontolóxico e cales son as nosas regras, non? Entón, dicíamos que ia evolucionando o retrato do labrego e iba cambiando tamén quen producía ese discurso, porque primeiro foron os grandes propietarios, despois foron os agrónomos, despois foron os políticos liberais, despois foron os xornalistas de todo signo, despois foron os militantes obreiros, galeguistas, como, digamos, máis e máis xente opinaba e retrataba o labrego. E eu, unha pregunta creo que nos debemos colocar é: 100 anos despois disto, case 100 anos despois disto, pois segue existindo persoas non labregas, non directamente ligadas ao rural, que nos preguntamos pola cuestión porque entendemos que é unha cuestión actual, non é unha cuestión remota que non teña que ver con o noso presente, non?
Aí vou aos desacougos ou as inquietudes que eu tiña a hora de redixir este traballo a principios do século XX. Xa moitas cousas cambiaron, pero unha cuestión que me inquietaba a min e que inquietaba a todos estes homes, maiormente homes que escreven, casi non hai mulleres, salvo Pardo Bazán, que aparece de maneira bastante destacada. Que pasa na modernidade, no que consideramos a modernidade? Que pasa ca comunidade? Non? Que pasa ca comunidade con maiúsculas? Porque a modernidade trae a noción de individuo, coa noción de individuo a noción dos dereitos individuais, trae unha noción de emancipación moi forte, de autodeterminación e de autonomía, pero ao mesmo tempo trae a liberdade tamén é o desamparo e o frío, non? Entón, os escritores urbanos ou vilegos co que se encontraban é cunha comunidade moi forte e entendían a comunidade contraditoriamente, porque eu penso que a comunidade de seu é contraditoria. Dicía, a comunidade, non sei de quen esta definición, é unha instancia que non permite a decisión. Nós non escollemos a nosa familia, non escollemos a nosa clase social, ou só escollemos de maneira moi relativa. Tamén a escolla da nosa identidade nacional a priori é libre, pero ten moitísimos condicionamentos. Entón o debate da comunidade parecíame de vital importancia para hoxe do 2003 ou 2005 ou 2006, pero tamén do 2025, porque desde a visión urbana hai unha especie de saudade da comunidade, non? De sentido de perda, e ao mesmo tempo hai unha incomprensión do que son as súas lóxicas. Tampouco a pregunta, ni moito menos, está resolta, nin creo que a vayamos resolver hoxe, pero debemos colocala, non? E despois, de maneira aínda máis acusada, creo que agora que a principios do século XX, empezábamos daquela a vivir un mundo desterritorializado, un mundo no que nacía a realidade virtual. Desde aquela, van 20 anos, a realidade virtual come máis espazo a realidade física, non só nas nosas vidas intelectuais, nas nosas vidas persoais, nas vidas económicas, na vida íntima, na vida política, pero paradoxalmente con máis intensidade se coloca como decía Lourenzo tamén, a noción da base física, dos límites ecolóxicos do planeta, das capacidades de supervivencia da especie humana e, ao fin e ao cabo, as formas de habitar o territorio, que é o que estaban discutindo estes homes do século XIX e principios do XX. De maneira que hai debates aquí que son tan actuais case como cando foron escritos, non? Falábase de Valeriano Villanueva. Valeriano Villanueva ten unha frase que non se cita moitas veces. Bueno, era un home, era un home conservador e que non tiña nada que ver co galeguismo. En un dos seus artigos din: os nacionalistas galegos están moi preocupados discutindo se se di irmán, irmau ou irmao, pero ainda non coñecen a lógica productiva do labrego que tanto din defender. É un pouco o corazón do debate, non? E as acusacións, eu creo que fundamentadas, que moitas veces se dirixen contra a querencia do galeguismo pola abstracción, non? Estas son as preguntas que conforman este libro. Se vos parece agora no coloquio, podémoslas abordar colectivamente. Dixo, vale. Continuar. Bueno, pues venga. Non sei se queres coordinarte o debate, Elena. Non. Máis que nada por, como todo o mundo quere falar, por ir ordenando. Pero bueno, se ninguén quere falar... Se ninguén quere... Claro. Partindo desta última cita de Valeriano Villanueva que faz, claro, a mí levame a preguntar algo que, bueno, que evidentemente está eu li en su momento a tese, pero non li ainda vivo, que evidentemente está, ¿no? Pero que igual convén facer máis explícito, que claro, todos estes discursos cambian, pero aquí tamén hai discursos en conflicto entre sí. E hai algunas cosas que son interesantes, porque isto que está dicindo Valeriano Villanueva tamén está no centro dunha problemática que vimos moitas veces en outros traballos de historia agraria, non?
que efectivamente hai unhas lóxicas de construcción dunha identidade ou dunha forma de entender que o labrego ou que o campo aparentemente moi positivas, pero logo debaixo deso está o proxecto político que, bueno, sí, isto é fantástico, culturalmente a identidade é o que queremos, pero o fan todo mal. Porque boa parte do discurso liberal, agronómico, con talísimas excepcións moi importantes e moi relevantes durante o primeiro tercio do século XX, o resto do argumento é fantástico, pero estos labregos tan interesantes teñen que facer as cosas de outra maneira. E aí o que está plantexando Valeriano Villanueva é, bueno, primeiro veamos como fan de verdade, porque o problema é que non tendes nin idea de como fan de verdade as cousas, que igual non as fan tan mal, que ao final é a conclusión a que chega él, a que chega Rozcodina, a que chega Gallastegui, e bueno, e a conclusión hoxe da ecoloxía, porque este non é un debate só do pasado, evidentemente é un debate do presente, non? Entón, a miña cuestión sería, bueno, outra pregunta que tamén está na túa preocupación, que efectivamente, bueno, cales son os conflictos internos dentro destos discursos en torno ao labrego. Hai discursos que son económicos e técnicos, bueno, a grande cuestión do foro, sobre que os galeguistas pasan de puntas en pé. Hai discursos ou conflitos socioculturais no sentido de que vai quedar da moralidade cando estas formas de vida e de comportamento patriarcais e xerárquicas se desintegren. Despois é totalmente contradictorio, porque cando ven coa lupa e ven ao detalle como vive o labrego galego e como se relaciona ca religión, ca sexualidade, co conflito social, as cousas non son tan claras, pero hai este esquema prototípico de que isto é un bastión contra a disolución. E no caso dos galeguistas, creo que aparece tamén no epílogo que se recunca sobre iso, hai un paradoxo moi enorme de considerar como os que son os depositarios da esencia étnica non responden políticamente como se esperaba, non? Entón hai unha especie de relación de amor-odio, non? Pero eu penso que esta reacción tan ambigua respecto aos labregos ten lógica, porque non deixa de ser, digamos, non é unha relación entre iguais, entón é unha relación con fins nobres ou menos nobres. É unha relación moi utilitaria, na que ti estás pedindo ao teu interlocutor real ou ideal que responda ás túas expectativas, e iso non sucede nunca. Entón, cando a relación é así, non pode haber correspondencia, non? Porque estás, bueno, que se di en psicología, son proxeccións, non? Ti faz unha proxección no labrego do que ti crees que deberían ser as cousas. Entón, claro, pasan os conservadores, non? Cando di, no, os bucólicos, costumes patriarcais, autoridade do pai na casa, non existen as tabernas, pero despois, claro, dicíase, ven o entroido e din que isto é unha barbaridade, isto é intolerable, non? Claro. Ou os labregos, falábase, claro, eu ainda coñecín labregos, non sei se vos, supoño, hai xente aquí maior nesa sala, a respecto aos galeguistas, eu ainda coñecín labregos que falaban do seu país para referirse á súa comarca. Este é o meu país, pero que país? Eu sou italiano. Claro, o seu país era a comarca, claro. Entón, como reaccionaba un galeguista ante iso, non? Bueno, tamén o Hobbit facía o mesmo. Mais? A ver, eu vou fazer unha pregunta. Saquei o móvil porque cando estaba lendo o libro as cousas que me parecen interesantes e vai sacando. E vai sacando fotos para cando nos subiramos. Entón, cando analizas os diferentes discursos cos que se vai construindo a galeguidade, hai un discurso asociado ao galeguismo no que tú dis a Galiza rural non é os seus ollos dos galeguistas, tanto un pobo de servos quanto un pobo de supervivencias. Entón non sei se podías explicar un pouco cual era que visión tiña o galeguismo das prácticas de resistencia
dos labregos, entendo que como clase subalterna. Non sei un pouco se isto é na liña un pouco de James Scott cando fala, non, das formas de resistencia da subalternidade, que non son tanto de confrontos, senón que tratan de conciliar unhas veces, de pequenas negociacións. Que formas de... Eu non sei se eles eran tan conscientes diso como en realidade o que intentan, digamos, é unha ollada de proximidade, con todas as súas limitacións, porque ao final, cando ves un mundo culturalmente distinto, xeográficamente distinto, pero eu penso que é unha ollada de maior respeto. Entón, ao ser unha ollada de maior respeto, hai maior detallismo, maior proximidade e maior tolerancia, pero coidado, tampouco é inequívoca, porque non sei se lembras unha frase do libro, creo que era de Guieiro, da Federación de Mocías Galeguista, decía algo así como calquer capón de Vilalba é un valente comparado ca maioría dos homes da Galiza. Quer dizer, hai unha fase de furia, ou a cita de Risco, eu cito moitísimas veces porque me parece moi ilustrativa, porque Risco é ideólogo do movimento. É moi importante ver a correspondencia da xente, non? Pódese dicir, bueno, na intimidade dicimos cousas que non son exactamente certas, pero dille Risco a Losada, a culpa é nosa por querer salvar un pobo de cabróns como o pobo galego. Non digo que Risco pensase iso, porque todos dicimos barbaridades en quente, non? En privado. En quente, sí, en quente en privado, sí, non son en quente, sino en privado. Claro. Eu si me teño que quedar con unha síntese diso que dis, eu penso que hai un amor moi sincero polo mundo labrego como civilización, como a concebía Otero, pero hai unha certa acedume, tristura polos seus comportamentos políticos. Penso que por aí vai o seu sentir. E iso confírmase cando eles non dan feito do agrarismo porque non o conseguen un movimento nacional, que era a pretensión ideal, non? O que pasa é que, se me permites, en relación con isto, eu creo que tamén detrás desa frase hai outra idea que eu creo que tamén está no galeguismo, non? Unha forma de entender e que desde logo está na evidencia do pasado histórico longo, non? Que a frase non é un pobo de servos, é un pobo de resistentes, non? Claro, están falando tamén de historia, o sea, se algo marcou a impronta de algúns territorios europeos e deste, máis que de ningún outro, seguramente, foi a capacidade para derribar as fortalezas medievais. Entón, claro, se eliminas aos señores, aos de verdade, aos malfeitores, e aquí non quedou unha, bueno, quedaron unhas cantas por aí, claro, e iso é un imaginario moi potente, do que fala moito, por certo, Villares, non? Un imaginario moi potente do galeguismo, non? E iso que non fixo, claro, iso fixeron os paisanos, ainda que houbera tamén outros, pero aqueles irmandiños son unha referencia que aparte está actuando no que logo nos pasa a nós, non? E hoxe, e nesa fortaleza do campesiñado desa altura, non? Entón, eu creo que iso tamén está aí presente. O que pasa que, xa que falas de Risco, e enlazando con outras cousas que decías, que me parecen moi importantes, que además son debates clásicos no galeguismo e no nacionalismo, claro, tío, dixeche ben, a eles, Miguel Cabo ten traballado moito eso, e outra xente, non? Pero a eles xa lles gusta, e Veramendi, xa lles gustaría que o agrarismo fora deles, pero non era deles, era dos agrarios. Entón, pero os agrarios quen eran? Non eran eles. E toda esa pluralidade que citaba eu antes, política, estaba xogando ali. Eles querían que foran todos deles. Algúns eran. A Sociedade de Conforto da Ponte Nova era do Partido Galeguista. Pero outros tiñan as mãos cruzadas. Outros, cada un era de quen o traballou, non? Digamos, o agrarismo foi de quen o traballou, para entendernos. Había todas as tendencias según quen traballara neles. Pero o Risco estaba ali sentado e quería mandar. Claro, pois non. É dicir, justamente eso entendía moito mellor Valeriano Villanueva cando falaba da tecnoloxía e decía, ningún labrego utilizará unha máquina que non poida coñecer, manexar, comprar e guardar, que era algo moito máis complexo.
Risco non era capaz de entender eso. E, por certo, outro tópico que está introducido e que é moi potente e que a mellor convén negar, ¿no? Que tú acabas de recoller tamén, ¿no? E que está, digamos, fortemente establecido por Beramendi, que a idea de que o ideólogo do nacionalismo galego é Risco. Pois eu creo que non. Eu creo que foi o que máis escribiu. Pero, xustamente, non é o... É dicir, el quería ser eso, e deronlle ese atributo, e como foi o que máis escribiu, desde unha lógica, precisamente, non subalterna, senón desde unha lógica elitista, o que máis escribe é o que todo o mundo lee, pero non é así. Porque as formas de dominación e de establecemento das ideoloxías non pasan solamente polo letrado. A mellor é moito máis a mellor hai que buscar por outro lado, non? Non sei que é a resposta, pero creo que volvemos á pregunta, non? E detrás desta idea de esta frase tan bonita que dixeche, non? De como era? Quen era? De Risco Losada, dis. Sí, o de estes creen que toda Galicia é a Coruña, non? Ah, sí, Risco. Claro, pero por que din eso? Porque están falando dos republicanos, dos federais, dos galeguistas, da cova céltica, está falando, os ourensáns están pelexando por unha hexemonía que non teñen. E non ven a Valentín Paz Andrade, que está ali, non? E que, ao final, se o vemos históricamente, seguramente a elle debemos, por exemplo, ter un estatuto hoxe, non só telo daquela, non? Quero dicir que eu creo que leímos mal a nosa historia, tamén a nosa historia organizativa, ideolóxica e cultural do nacionalismo, non? Por qué? Bueno, polo que sexa. Porque habemos desde 1977. E en 1977, que vemos? Do pasado. A Risco. Por qué? Porque todos os galeguistas vivos falan dele. E estaban ali en Ourense con ele e tal. E quen ve aos coruñeses? Ninguén. Nin aos ferrolanos. Quen se acorda de Carballo Calero como ideólogo nacionalista e constructor do estatuto? Ninguén. Nin el. Nin el o pode recordar porque xa estuvo preso por eso. Que vai recordar. É un filólogo, licenciado en Dereito, Non, claro, nos deforman tanto o pasado que ao final nos acabamos creendo o que non é. E eu creo que, aproveito para decir isto, porque tiña ganas de decirlo. Alguna vez, e como aquí están escuitando, e tú tamén me escuitas, por iso digo, non? Porque se digo noutro foro, a mellor corren máis borrazo. Pero aquí creo que se pode falar con liberdade. Pero a mellor había que darlle unha volta a eso, non? Porque, de feito, esa afirmación non se corresponde co que ti tes aí, non? Ao revés, eu creo que ti demostras máis ou menos ou entras nesto que estou dicindo eu, creo, non? Non sei como ves isto. É unha reflexión, pregunta. Sí. Non sei, vou facer unha pregunta ao público, se me permitides. Miguel, ti acabas de biografar a Basilio Álvarez. Eu li a Basilio Álvarez e vía que el non era un galeguista, pero a súa retórica agraria era a de Cabanillas, non? Dos agros celtas e todo iso. Como consideras que estes caudillos agrarios, como consideraban eles ao labrego, sinceramente? Ti que opinas? Bueno, cando comentabas agora esas frases de Risco, Basilio ten algunhas semellantes nas poucas cartas que poden atopar dela a Evillo, por exemplo, e despois en público no 23, cando perde nas derradeiras eleccións da restauración, non consegue sacar escano, e ten unhas frases terroríficas contra os paisanos, non? E unha delas é case como a de Risco, non? Quer dizer, pois, son desagradecidos, non saben seguir a xente que de verdade quere o seu ben, non? E nas cartas a Evillo ten unhas frases terribles que non vou citar agora de memoria porque non podo esquecer, pero son case peores que esa de Risco e dos capóns de Vilar, non? Claro, hai moito paternalismo, non? Evidentemente. De feito, algo moi evidente de Basilio é que con todas as voltas e reviravoltas, colaboradores, etc. que tivo, ao redor case non tivo labregos de verdade. Toda a xente que estaba ao redor del eran xornalistas, aspirantes a políticos, pero labregos de verdade no círculo máis ou menos próximo había moi poucos, non? Que é algo que tamén cando ves o seu día a día, non? Que, en fin, daba a sensación de interactuar relativamente pouco coa xente que en teoría estaba
estaba defendendo. Eu encontré actuar en posición de igualdade, falando con eles dentro do púlpito figurado ou literal. E si, bueno, creo que o paternalismo é bastante patente e creo que neso, como en moitas outras cousas, se acabou a producir cousas galeguistas. Antón, eu faríache unha pregunta, pero un pouco por dixo a Miguel, cousas que foron sempre aquí. Para mí unha pregunta para ti sería un pouco a pregunta, ten que ver co que dixetes ti antes, un pouco tan escotiano, non? Eu preguntaría a ti, como pregunta Spivak, non? En vez de poder falar o subalterno, ti crees que pode falar verdadeiramente, históricamente, o labrego? No sentido, é dicir, eu incluso, cando teño traballado, por exemplo, sobre a competitividade do mundo rural nos anos 60-70, sempre costame moito encontrar discursos que non sexan intermediados polos seus aliados, non? É dicir, a pregunta sería esta, non? Sí. A pregunta é moi difícil porque é moi filosófica, que ten que ver... Ou é unha pregunta demasiado simple, porque os labregos poden falar de moitas maneiras e con moitos discursos distintos. Claro. Bueno, é moi difícil porque é moi fonda e fala o peso das relacións entre arriba e abaixo na escala social. Pero a min aí, isto lino despois da tese, eu despois da tese li moito a Simone Weil, conocedela, hai dúas Simone Weil, pero eu digo Simone Weil que morreu na Guerra Mundial, vale? E Simone Weil traballou cos máis oprimidos nas cadeas de montaxe, bueno, empezou no movimento obreiro, acabou no cristianismo social, e a conclusión que chegou ela é que canto máis abaixo, menos capacidade, canto máis abaixo, máis representado eres e menos capacidade tes de articulación real. E ten como un aforismo que di, moi pesimista, que di, falando da reforma social, da transformación social, di, desde abaixo non se pode e desde arriba non se ve. É unha frase boísima. Desde abaixo non das e desde arriba te estás cheo de boas intencións, pero, bueno, que falaba Valeriano Villanueva, non? Pero si ni siquiera ves que non estás con eles. Bueno, é un tema moi filosófico, pero creo que vai por aí a cuestión. Eu, André, penso que era contigo, ti estás, non sei se te recordas, non sei se era un traballo de investigación que facías na Limia, falando co guerrilleiro, con Camilo Dios, que este é un... Levou unha tesina do Gani. Bueno, mira, ostras, todo cadra. Era tesina do mestrado. Era tesina do mestrado, pois eu recordo iso, bueno, pasaron moitos anos, pero quedou unha cousa grabada da conversa, bueno, este home, como os daquela época, atravesou un inferno total, terrorífico, e despois reincorporouse ao PC, non sei se nos 60 ou nos 70, cando saiu da prisión, na Limia, e ti preguntabaslle, bueno, que tal? E el dixo, pois a verdade é que moi ben. Decía, bueno, porque os 60 eran menos duros que os 70, decía, porque o PC era o partido da clase media. Claro, é verdad, el estaba feito a traballar con xornaleiros, con analfabetos, e de repente encontrábase con médicos, con mestres, con medianos empresarios. Falando co chofer da pasionaria, el sempre me falaba do chofer da pasionaria. Estaba con a auténtica devoción non da pasionaria. Do chofer. Quero dicir, encontramos que con esa realidade. El foi fundamental na articulación das comisións campesiñas na Limia. Foi fundamental na súa figura e prácticamente as comisións campesiñas non tiñan máis articulación na Limia que a propia ascendencia dunha figura tan mítica xa na altura como antigo guerrilleiro que era do Camilo Dios. Pero bueno, pasaba na Limia tamén unha circunstancia curiosa, que foi a única comarca donde un sindicato alternativo ás comisións labregas, o Sindicato Agrario Galego, tivo maior representación que as comisións labregas, non no campo do... Pero se o camino foi unha conversa moi interesante que tivera con ele. Pero dito isto, Dani, polo que preguntas e o que falamos, nisto non vai implícito unha crítica, é como unha lei social que sucede. Non quer dicir que ti por representar a alguén o estexas forzosamente manipulando, pero sí que penso que, claro, debería ser sincero a hora de dicir que es un representante, que non é el, sabes? Eso que soe fallar, que temos tendencia as persoas a impostar un pouco, non? Bueno, a pregunta se pode dar a volta, non? Pode falar o labrego ou pode falar o subalterno, a pregunta tamén pode ser, sabemos escuitar o que o subalterno di. Por exemplo, tamén. Pero a mí me gustaría
plantexar unha matización a isto. É que é verdad o que ti sinalas, que dende abaixo é moi difícil falar, pero o labrego non está tan abaixo, o labrego propietario non está tan abaixo como no labrego. O labrego ten mecanismos para falar, de moitas formas. Para empezar, no territorio. Que o labrego fala no territorio. Esta é a forma máis evidente de ver como se organiza, como que pensa, como se articula. Por eso, ao final, o material tamén é unha forma de pescular iso. Pero logo tío, o labrego atopas, porque cando ten un pleito, o labrego fala. Os operarios máis difíciles. O labrego fala nun pleito, pero fala él ou fala intermediado ou as fontes que reproducen o que Lembrate ese de Geluco. Carallo se non fala. Sí, pero é certo que fala, pero mira, eu traballo con eles porque eu dou aulas nunha zona, bueno, agora son gandeiros, non? Non se definen labregos. E claro que falan, por suposto, falan cos feitos, pero non é a forma de falar, o sea, non é unha fala verbal. Explícome. É unha fala velada e non é a fala que nos entendemos como ortodoxa, a fala da esfera pública, no que nos reunimos e discutimos. Non é xuízo, pero digo que esta é unha frase de Gellner moi boa que eu alín para a tese. Gellner, comparando a sociedade moderna coa tradicional, co antigo réxime, dicía, non estou xulgando, dicía, son dous xogos distintos e xóganse con distintas reglas, é como comparar o hockey co fútbol, son dous xogos distintos. Por exemplo, nós que tamén traballamos cada vez máis con comunidades de montes, que eu creo que son un pouco máis complexas que unha imaxe da comunidade. E cando ti non vas de técnico, de experto, sino que vas a escutar e tes a sorte de que falen e de que falen entre eles, carai, se falan bastante. E aí ves, non solamente ves as opinións, sino que ves as discrepancias e ves perfectamente que esta idea da homoxeneidade labrega e de que todos son absolutamente real, ¿no? Pero eu penso que sí que falan. O que pasa que evidentemente non falan tanto si os traes aquí o germe da academia, salvo algún caso, non te van a falar. Quizá coñeces por lo menos, ¿vale? Que si falaría. Porque se os traes aquí igual non falan, pero se vas a... Sí, é certo. Pero eu ali xa dou unha pregunta. Dis, evidentemente, falas de... É pregunta, falas de falar, pero a pregunta, tendo o punto de vista, produce un discurso? Sí. Home. Claro. No, claro, refírese tamén a iso. Claro. Eu, non sei, como que lle dou unha maior profundidade á idea da produción do discurso en sí, quero dicir, en que maneira trascende, non? De que maneira trascende? É o que é a miña pregunta. Respecto, o sea, cando falas de que eles falan... Claro que é produción do discurso. Outra cousa é que igual non é o discurso o que nos estamos acostumbrados. Hai unha expresión moi típica, que eu creo que é reveladora, é dicir, bueno, xa están estes que teñan a nosa teórica. Que isto na actuación do sindicalismo é moi habitual. Pero claro que é discurso, o sea, que se expresado de outra forma, pero por suposto que hai. De feito, se me permitides, eu creo que unha das cousas que facemos aquí neste grupo de Historia Agraria, e algúns facemos desde que empezamos a traballar sobre o mundo rural, e eu, polo menos, é o meu caso, é intentar entender algo. Porque eu, que me criei nunha cidade industrial, cando iba con meus pais á casa de toda a miña familia, non entendía nada. Falaban ao revés, para empezar, unha forma moi galega de falar. Falar ao revés. Meus pais falan así, meus pais non se entendía, pero se falaba de outras cousas, todo empezaba ao revés, todo empeza negando, todo produce o noso discurso. Non vos vou dar unha referencia dun texto moi coñecido que estou pendente de editar desde hai moito tempo, pero que utilizo con meus alumnos, onde os labregos falan claramente, e é un texto de principio do século XIX. Falan de moitas formas, o que pasa que é moi difícil de entendelo, porque falan desde a resistencia e falan para protexerse, justamente.
senón como íbamos a chegar ao século XXI co 23% do territorio manexado por comunidades de vecinos. Unha cousa só ocorre aquí, na Laponia, no norte de Portugal cos baldíos, o sea, comparado, por exemplo, co que pasa cos crofts en Escocia, eles sí que están atrasados. O sea, non chegaron a posesión directa daquelas terras hasta o ano 2000. E nós chegamos moito antes. Posesión, non propiedade privada perfecta, do Código Napoleónico. Son dos cousas distintas. A cousa que agora todos nós creemos que iso é propiedade privada perfecta do Código Napoleónico. Pero a lógica do manexo do territorio por parte dos labregos era outra. Na lógica comunal e tamén na lógica da casa, que non era exactamente privada individual, non? Pero o risco non podía entender isto. É imposible. Casi non entendemos nós. Tito, disculpa, agora cando falabas de, bueno, da infancia nese ferrol obreiro e de esa volta ao rural, a mí... Eu non volvía, a mí levaban, levaban. A mí venme moitas veces a cabeza, e alguna vez incluso chegar a falar con Dani, cando ainda tiña así alguna ansia da investigación, venme moitas veces a cabeza a realidade da rúa na que vivo en Compostela, non? Vou contar unha anécdota que nos pasou a miña compañeira, un día ali na Rúa do Home Santo. A Rúa do Home Santo é unha rúa rural nas mentalidades, o 90% da xente de Trazo, de Touro, de Pino, están todo o día falando da mota, do millo, de non sei que. As conversas son todas rurais. A verdade é que pagaron unha tese sobre mentalidades, non? E acabábamos de comprar un terreo e baixábamos con a eixada e uns tomates para plantar. Era xa finais de xuño, xullo. Nunca na miña vida se nos congregou tanta xente ao redor nosa. Vale, dicen, eles tarde xa, Claro. Eles tarde. Esa eixada, eu non sei se será moi boa, mira, estaban os rostros felices. Claro. Porque vían as súas aldeas, as súas terras, neste formigón no que levan por outro lado 50, 60 anos. Quer decir, esa pervivencia da mentalidade, a pesar do... E bien que eras como a eles, era un señorito, ademais. Bueno, non sei se bien complicidade ou non. Eu non que me quedei non foi non tanto na complicidade, senón esa complicidade cos tomates e caixada. E trascendía a humanidade. Se diron ali unha palabra distinta. Nada, non, eu quería dicir, bueno, que aparte de que estou, bueno, pues eso, moi contento, non, de que estemos facendo este acto, non, que eu, de alguma maneira, tampouco revisei este texto desde hai 20 e tantos anos, porque eu sí tive ocasión de ler, e ademais en bastante detalle, non, e de feito comentar con Antón, non, a súa tese, e eu creo que é unha cuestión para min interesante, non, daquela, e que, bueno, unha tese que eu creo que foi algo así como tamén unha certa viaxe, non? Porque foi un percorrido de bastante tempo, ademais, de alguma maneira, compartido, non? Porque, aínda que a tese pois, sempre de é verdade que formábamos unha certa comunidade ou república independente de bolseiros e bolseiras, non? Algún deles están aquí presentes, non? Empezando, pois, por Prudencio, o propio David, que viñan de distintas xeracións, non? Daniel, Ana Cabana, que sei, Emilia, tanta xente que compartimos aquel... E unha cuestión interesante non era ver como, pois nese diálogo, nos nutríamos, non? Do que eran lecturas. Eu aquí vexo, por exemplo, chamame claro, a atención, non? Algunhas das bases, non? Que eu recordo cando Antón as estaba lendo, non? Raymond Williams, por exemplo, Edward Said, porque aquí está o orientalismo, non? E creo que é bastante significativo, non? Na lectura que fai da tese, por suposto está Weber, non? De como se encargaban os estados que sabían facer as cousas de convertir os cidadáns en patriotas, utilizando mecanismos ás veces brutais, non? Había debates, eu creo que sustantivos.
Pero unha cuestión que era tamén interesante daquela é que a visión claramente que podíamos ter, salvando algún caso excepcional, non? Como era o de Ana Caballo, non? Ainda que tamén con particularidades do que era o mundo rural, por moito que Santiago sexa unha cidade, como deixou escrito nun momento dado Tito, non? Cidade de labregos, hortas de obreiros, por moito que fora así, era unha mirada externa. Ningún de nós era traballador, nin realmente éramos persoas que estábamos no día a día no traballo das persoas que aquí están falando. Éramos un pouco como estes. Exacto. Pero Sí. agora o que te quería preguntar é, claro, pasados estes anos, a tua situación cambiou, porque a tua viaxe seguiu e agora ti estás noutro entorno, non? E antes comentabas o que escoitabas o falar, non? Entón, a pregunta un pouco que eu te quería formular é xustamente ese cambio, non? E ese momento de agora, non? Que podía ser perfectamente, non sei se un destes mestres dos anos 30 que despois acabaron unha cuneta tirados, non? Pero que facías un pouco ese papel, non? Moi apegados a, eso sí, o que é os Ancares, o Cerrea a terra, non? En que medida eso, agora ao revisitar a lectura da tese, cambiou o que ti poñías ou non o fixo, non? Eu penso que o que pon encima da mesa unha experiencia así de desplazamento, é o que citaba da noción de comunidade, non? Porque, digamos, desde que escribiu a tese até hoxe, eu penso, bueno, a comunidade, como se concibe unha comunidade de maneira prototípica, non existe no mundo urbano, pero sí que existen asociacións fortes, non? Lealdades longas, non? Bueno, a universidade pode ser unha, por exemplo, non? Como non unha comunidade, pero unha institución, unha lealdade longa. O sindicato pode ser outra, bueno, hai exemplos innumerables. Bueno, todo o mundo penso que ten unha noción que nos últimos 20 anos que esas asociacións fortes que se van debilitando porque, bueno, estamos no medio dunha revolución tecnolóxica que está mudando moitas cousas. O contacto entón directo co rural ou co que resta do rural, pois está ben traído o exemplo dos 30, supoño que moitos mestres rurais se atoparían co mesmo, de outra orixe. Claro, como salvar o que a comunidade ten de valioso mantendo unha posición crítica con ela. Non sei se é posible, ese é o paradoxo no que nos atopamos, non? Como tantas cousas, pódese ter todo, buscamos sociedades cohesionadas, pero non queremos que sexan tiránicas, non? Buscamos espazos de socialización compactos, pero queremos permitir a disidencia. Hai unha serie de aspectos de fondo para mí moi complexos. O único que me motiva fundamentalmente é ver que o dilema que estaba aquí que debe ser revisitado e afondado, pero non por un historiador, por calquera persoa con interese pola sociedade no seu conxunto, non? Non sei se tedes reflexionado sobre iso. Por exemplo, bueno, o rural, claro, o rural do que falo aquí, por suposto que está desaparecido, pero o rural galego de hoxe, isto saiu en varias palestras, verdad, Elena? Falábamos no Madia Leva de Lugo, o poema de Celso Emilio Ferreiro, recordádelo todos, non? Lingua proletaria do meu povo é falsa. A lingua proletaria ali é o español de Colombia, por exemplo. Hai moitos falantes anglosaxóns, porque o fenómeno rural é moi forte, quero dicir, todas as categorías que nos manexamos caen por completo neste novo interior. Pero ao mesmo tempo, claro, a comunidade sigue forte, para empezar, bueno, polo que estudades vos, non? Por a cuestión da comunidade, da propiedade comunal, das casas, das familias. É un panorama, eu creo, sobre o que polo menos que eu saiba, a min ningún libro me pode ilustrar sobre o que hoxe o agro galego. Igual o hai, que hai xente ou un traballo xornalístico que está aí sobre o terreno, pero é para min moi desconcertante.
con todo o que proliferan, sí que son os imaginarios sobre o rural, e produción cultural sobre o rural. A mí, se me permitides, tamén ao fío do que comentas, Antonio, tamén ti, Lourenzo, de que é un libro que efectivamente ten moitas lecturas dos estudos culturais, ese Raymond Williams, etc., que penso que é unha das súas fortalezas e que nos axudará moitísimo tamén a xente que estamos nese eido. E unha das hipóteses fortes tamén do propio Raymond Williams, e que aprendemos del, é que os imaginarios que xorden a respecto do rural teñen moito que ver coa relación cambiante entre campo e cidade ao longo da historia, non? Se esa relación é extractivista, os imaginarios sobre o rural que van a agromar pois van ser imaginarios que nos remitan pois a un labrego débil, que desiste, non? E que marcha, porque se precisan eses espazos rurais pois baleiros, digamos, ou baleirados. Hoxe en día, así como penso, non, que as emocións culturais, non, que concitaba a referencia ao labrego no momento que estudas ti, Antón, eran, se callar, o da... Bueno, aparece ás veces a vergoña, non? A vergoña das orixes, a raiva tamén, a xenreira. Hoxe en día, sen embargo, parece que estamos como nun momento, volvendo a esa referencia das emocións culturais a respecto do mundo rural, nostálxico, non? Parece que hai un xiro nostálxico a respecto, mencionábalo cando falabas da nosa relación coa vida comunitaria que xa a cal xa non temos acceso, non? E está habendo un boom na cultura española, vese no cinema, vese na literatura, de literatura sobre o rural. E está inzada de relatos sobre urbanitas que voltan, non, á aldea, non? Tamén desa perspectiva urbanocéntrica, pero a nostalgia está moi forte, que era unha emoción que non era asequible a este momento. Exacto. Sen embargo, hoxe sí, non? E a pregunta que nos podemos formular, volvendo a Raymond Williams, é por que a nostalgia agora? Quere dicir iso que xa está ese mundo finiquitado e nos podemos permitir a emoción da nostalgia, que era algo que neste momento, no momento que tú estudas, non teria sido posible. Bueno, ás veces mirar aí o tema das emocións é interesante. Sí, bueno, non sei se queres dizer. No, un apunte ao que di Lena e di Antonio. Eu teño aulas ou intercambios con neorrurais europeos, occidentais, que veñen, bueno, buscando as paisaxes nosas, e todos eles, pero non un nin dous casos, todos me preguntaron que opinaba da película As Bestas. E o problema é que non a vin. E entón dime, pero como que non a viches? Como que tes, é que nós temos que ver a película As Bestas, claro, porque era o que para ele reproducía a situación un pouquiño, que era o... Sí? No, iba a comentar a propósito desta cuestión que é moi atinado e además está en que todo o mundo a mí ao revés me dicen biche Alcarrás, non? Biche tal, non o visto porque salen tantas, mira que me gusta o cine, pero casi todas son sobre o rural e non o has visto, pero é verdade que eu creo que eso ten que ver e merece a pena, digamos, non sei como, non hai un estudio que defina hoxe o que é o mundo rural. E outra cosa é porque por eso nos dedicamos á historia, porque é moito mellor contar o que foi, o que está sendo os economistas neste momento, salvo Delmiro López Iglesias, que o sabe todo, e nin ele é capaz de, é o que máis aproxima a explicar o que está pasando, pero en términos económicos moi pouco sociolóxicos, non dá chegado a tanto, pero non hai tanta xente que o este facendo, ele é o mellor, non é algún outro mellor, pero claro, esa nostalgia ten que ver con bueno, podríamos poñer un montón de exemplos no caso español e no caso galego tamén, pero creo que é moi diferente no caso galego que no caso español, algo máis. E entre outras cousas porque nós xa temos moito máis percorrido, o sea, nós inventamos unha cousa que chamaba morriña, e iso aquí non se fala porque ten que ver co outro lado do mar, non? Pero claro, eso inventámoslo nós. O sea, non sei se inventaron os que foron para lá os que quedamos aquí. Eu estou convencido que inventamos os que quedamos aquí, pero os que foron para lá volveron. E nos pagaran os foros, foi un invento absolutamente material e campesino, non? Non só vos votamos, sino que como vos pagamos a viaxe, cousa que tamén está ocurrindo hoxe. Hoxe me contaba alguén que acaba de contratar un montón de xente de Mali e de que se poñen igual que, o sea, exactamente o mesmo. O primeiro que teñen que facer é aforrar moito porque teñen que devolver o diñeiro ás familias
de pasar en patera os 4 días de viaxe e tal. E contan como os nosos galegos en Buenos Aires ou en calquer outro sitio poden estar dicindo, mira, o primeiro eu teño que cumplir coa casa, eu teño que mandar cartas para o médico de meu pai, e para o enterro de miña mãe, e para mañar a escola, e para... Bueno, pues, era unha nostalgia máis material, a de hoxe máis... sí, sobre todo, digamos, ese imaginario español, que é moi madrileño, ademais, non sei se tamén moi catalán, pero logo moi madrileño, non se encontra en Euskadi, eso, por exemplo. Se encontra no centro da península, e aquí nos chega porque tragamos todo, pero eu creo que aí temos un percorrido moito máis longo que justamente das visións de Raymond Williams ou de Edward Said, etc., podemos interpretar dunha forma máis autóctona. E agora nos vai dicir o decano que temos que marchar porque estamos un cuarto de hora fora de tempo do contrato do convenio.